continúe por esa vía. Efectivamente, estamos falando, moitos están falado estes días e non vou a reiterar o que xa se falou aquí, pero eu máis que nada casi quería centrar o foco no que ainda nos falta, no que ainda temos que conseguir. Vamos a ver, estamos falando dun proxecto, efectivamente, un proxecto que nos valoraba, estaba solicitado para 10 millóns de euros, este e o outro que xestionan. Saben que hai 4 proxectos na provincia de Ourense, 2 foron solicitados pola Deputación de Ourense, é dicir, foron solicitados, foron pagados o que é o proxecto no mismo e solicitado directamente por a Deputación, que é o de Valdeorras e o de Ourense Sur, non? Porque participan os concellos de Barbadás, de San Cibrao e de Pereiro, non? Neste caso. Depois, hai un proxecto que é o proxecto da capital, que vai afora no ámbito tamén da Deputación, porque son proxectos para grandes cidades, non? Que xa vai a faltar. E logo hai un proxecto que, bueno, que foi autónomo e que seguramente terminaremos colaborando, pero que foi un proxecto autónomo que era da comarca de Verín e que se plantexou por os concellos de Verín. Nos falamos do que nos corresponde, de esta comarca, fundamentalmente. Este proxecto, tanto este